A confraría de Vilanova, como outros pósitos da Ría de Arousa, deixa atrás un ano 2024 especialmente malo. A escaseza de recurso da que viñan alertando nos últimos meses tradúcese o peche do exercicio nun desplome da facturación, que dou unos 650.000 euros. A facturación non se facturou nin o 25% con respecto ao ano pasado, o sea, pouco hai que explicar máis. Unha situación que xa auguraban á vista da falta de recurso, máis aínda tendo en conta que nesta confraría o 95% da actividade céntrase no marisqueo. Hasta 1 de outubro, as mariscadoras, que son as que máis levantan a cofradía, xa che digo, empezaron 1 de outubro, non facturaron nada en todo o ano. Pa colmo, cerraronlle aquí a zona de aí de arriba por o tema que de zona C, aí foi a gota que colmou o vaso. Abreu yo ao final, pero bueno, xa che digo, nada. E marisqueo a flote empezou tamén 1 de outubro, no que foi de ano hasta 1 de outubro fomos 8 días ao mar. Fomos probar, vimos que non había nada e ao final cerramos hasta 1 de outubro, o sea, non houve facturación. A cofradía nosa non é como outras que venden peixe, nos, o 95% é do marisqueo. A vista destes malos resultados, na confraría estudan tomar medidas, entre elas contemplan aplicar de novo un ERTE sobre o seu cadro de persoal. Ayer á tarde tuvemos unha reunión tanto co abogado como co gestor, vamos a ter que tomar medidas, porque o ano pasado fixemos un ERTE. Sí, é certo que nos axudou algo, pero co problema que temos co ERTE, o dos traballadores, se os mandas ao ERTE, estaslle que fastidiando o paro tamén, entendes? O sea, eu poñome no lado duns e doutros. Este ano facer un ERTE tamén se pode facer, pero bueno, vou ter que consultar con eles a ver que medidas se toman, pero xa che digo, van a ser medidas drásticas. Porque di o patrón maior, nos 30 anos que leva o mar, non lembra un ano tan malo como este 2024 e augura este novo ano tamén se presenta moi complicado. Eu 25, eu auguro peor, porque cal é o problema? Nós somos 80 embarcacións a flote e no verano xa 20 que 25 barcos ao mar. Se ahora mismo vas a ponte da illa, vas a ver traballar ali 10, 12 embarcacións. Da cofradía nosa creo que son 3 ou 4. O sea, a xente está buscando traballo fora do mar e tende todo o mundo a deixar o mar. Se deixan o mar, quen mantén a cofradía? Unha situación que tamén afecta ao marisqueo a pé. Neste último ano houbo preto de 20 baixas en Vilanova, quedando agora con apenas 200 mariscadoras. Un dato que, polo que creo o patrón maior, seguirá baixando nos vindeiros meses.